A Pobra do Caramiñal presenta a súa nova programación de viaxes ás Illas Atlánticas para este verán. Haberá saídas ás Cíes, Ons e Sálvora, ademais dunha actividade nocturna de observación astronómica como novidade desta edición. O Concello da Pobra do Caramiñal vén de presentar a Programación Municipal de Viaxes ás Illas Atlánticas de Galicia, unha iniciativa impulsada pola Concellería de Turismo en colaboración coa naviera Piratas de Navia. Co xeito de dar a coñecer a riqueza medioambiental das illas atlánticas de Galicia pertencente ao Parque Nacional, pois este verán van salir de novo en unhas determinadas datas viaxes ás illas, tanto Cíes como Ons e Sálvora, en catamarán. A programación inclúe saídas ás Illas Cíes os días 28 de xuño e 6 de setembro, viaxes á Illa de Ons o 26 de xullo e o 23 de agosto, e unha excursión á Illa de Sálvora o 19 de xullo. Como principal novidade desta edición, o Concello organizará tamén a actividade Starlight na Illa de Sálvora, unha experiencia nocturna de observación astronómica programada para o 8 de agosto. Todas as viaxes cadran en domingo, irase pola mañá e regresarase pola tarde, exceto o sábado 8 de setembro, que irase pola tarde e regresarase á noite. E para co fin de realizar en Sálvora a ruta Starlight, por ser un enclave privilexiado para observar as estrelas. Será unha experiencia singular e será guiada por unha persoa astrónoma. Todas as rutas sairán dende o Porto da Pobra do Caramiñal e incluirán transporte marítimo e visitas guiadas, co obxectivo de achegar a veciñanza e as persoas visitantes ao Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas de Galicia. É verdade que o Parque Nacional é o único parque nacional que hai en Galicia e está moi solicitado, sobre todo na época do verán. Por eso recomendamos, ao haber números limitados, recomendamos que canto antes se faga reserva é a maneira de ter garantizada a praza. Dende o Goberno local destacaron a importancia de seguir apostando por iniciativas vinculadas ao turismo sostible e á promoción da Pobra como porta de entrada ás Illas Atlánticas. Dende a Concellería de Turismo da Pobra sabemos que estas viaxes ao Parque Nacional das Illas Atlánticas é unha actividade moi demandada e que desfrutan tanto veciños e veciñas da Pobra como todas as persoas que nos visitan. As reservas xa poden realizarse a través da páxina web da navieira Piratas de Navia.